Muy buen día. Señor Feijóo, permítame que lle resuma en tres titulares algunos de sus últimos logros. Los peajes de AP9 subirán o doble que en España y Cruzala costará 23 euros. 500 empresas galegas ya fabrican en Portugal. O corredor atlántico conectará con Aragón e Navarra tras o portazo a Galiza. Es decir, o corredor atlántico pasará por Madrid, por Zaragoza, pero no pasará ni por Vigo ni por Coruña. Todo muy lógico y todo muy atlántico. Sí, señor. Y es tan notoria a irrelevancia a que nos conduce que después do seu minitour madrileño presentounos como un grande éxito rebaixas fiscais pro Xacobeo que veñen existindo desde o ano 1993. A verdade é que vostede un fenómeno. Pero por si isto fose pouca mofa, resulta que onte o seu ministro de Fomento deulle luz verde para que nos suba aínda máis as peaxes os galegos e as galegas. Parecería un chiste de gila si non fora, porque esa suba das peaxes, esas peaxes da AP9 son unha estafa que cada día soportan 20.000 usuarios nun país no que temos as segundas ou segundos salarios máis baixos de todo o Estado. Señor Feijóo, o BNG leva meses propoñéndolle que impulse unha axenda galega, pero non ten ninguna. He visto todo o que está pasando, pois só podemos chegar a unha conclusión. Vostede non ten unha axenda galega, ten unha axenda en contra de Galiza, en contra dos galegos e das galegas, unha axenda que lle dicta o Partido Popular a Madrid e que vostede executa o pé da letra. Vostede quere liquidar a este país? Eu agardo que non, señor Feijóo. E por eso lle pido que non permita que o Estado lle siga tomando o pelo aos galegos e as galegas e que impulse unha senda de país. Unha senda galega no que, en primeiro lugar, debe figurar un novo modelo de financiamento que nos garanta unha financiación xusta e suficiente para os nosos servizos públicos. En segundo lugar, en materia de dependencia, reclame o señor Montoro os 150 millóns de euros que nos debe, porque hai casi 13.000 dependentes que teñen dereito a unha axuda que non están recibindo. En terceiro lugar, a modernización, a activar a transferencia da AP9, porque o que ninguén entende é que Rajoy teña 4.000 millóns de euros para rescatar as radiais madrileñas e cero para rescatarnos os galegos e galegas dunhas peaxes na AP9, unha AP9 que está requete amortizada. E por último, señor Feijóo, tamén debe figurar nesa senda a modernización do ferrocarril. Porque, mire, a este ritmo, eu creo que o AVE vai chegar antes a Lúa que a Galiza. E non temos, e non temos fora do que é Coruña-Vigo un tren moderno. Temos un tren do século XIX. Mire, non temos nin AVE, nin cercanías, e para máis mofa non temos nin tren de mercadorías. Nos, señor Feijóo, o que lle decimos é que xa está ben, que vostede debe de reaccionar e poñer en marcha unha xenda de país, que significa empezar a defender os intereses de Galiza e deixar de comportarse como un subordinado de Rajoy. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Ben, señor Feijóo, efectivamente empezamos mal. E empezamos mal porque vostede sigue facendo de oposición da oposición. O gallá se lle dera tan ben defender os intereses de Galiza como facerlle de oposición ao BNG. Sería unha grande noticia para este país. E mire, eu creo que só alguén que está en Babia pode decir que onte non se acordou unha nova suba das peaxes para este país. O que nos ten que aclarar e si esa nova suba a propuso a súa conselleira ou se foi unha imposición do Ministerio. Porque, desde logo, hai alternativas a subir as peaxe os galegos e as galegas. Hai unha primeira alternativa que significa que, por unha vez, pensen en Galiza e non nos beneficios de Audasa. Porque se o ano pasado tuvo 46 millóns de euros de beneficio, está claro que hai marxe para baixar as peaxes no noso país. E vostede que está defendendo? O interese dos galegos e das galegas ou que Audasa siga tendo beneficios multimillonarios?
está claro, señor Feijóo, de qué lado está usted. Y también podría aproveitar y decir yo, seu jefe, o señor Rajoy, que si ten recursos que imos a pagar entre todos y todas para rescatar a radiais madrileñas, ben puede figurar en la lista de autoestradas que hay que rescatar a AP9, porque eso significaría levantar una carga, una auténtica estafa legalizada aos galegos y as galegas. O problema, señor Feijóo, é que vostede non pode defender, porque eso non forma parte da xenda que lle está marcando o seu partido desde Madrid e que está facendo que os galegos e as galegas se nos trate como cidadáns de segunda. Porque aquí, mentre os demais levan décadas disfrutando do AVE, o único que temos é un tren que en algunhas partes do noso territorio se cae a cachos e que están desmantelando. Explíquenos, señor Feijóo, por que o Ministerio invirte no FEBE en Cantabria e en Asturias e en Galiza o que está facendo é desmantelar o servizo. Por que os demais teñen AVE desde hai décadas e aquí seguimos agardando. Desde logo, isto é unha tomadura de pelo, e iso é o que lle debería de preocupar a vostede como presidente deste país. E mire, unha mentira repetida mil veces sigue sendo unha mentira. E quero recordarlle que foi o Partido Popular en Bruselas, con grandes a cabeza, quen votou en contra de que Vigo entrara na primeira división dos portos europeos, mentre o BNG estaba en Bruselas defendendo que Vigo entrara aí. E agora, o que temos como guinda, non, dos seus grandes logros, señor Feijóo, é que mentre nos din que Galiza ten que quedar excluída do Corredor Atlántico, resulta que o ministro do Partido Popular en Madrid di que era unha injustiza histórica que Zaragoza e Pamplona non formaran parte dese corredor. O problema, señor Feijóo, é que vostede non está defendendo os intereses deste país, está actuando como un subordinado do señor Rajoy e así nos vai perdendo e perdendo oportunidades. Reaccione, porque os galegos e galegas merecense un presidente que nos defenda. Lembrolle que por eso lle pagan os galegos e as galegas. Gracias, señora Pontón.